primeiro que imos a facer é abrir o GarageBand. Vamos a escoller novo proxecto e escolleremos o apartado Loops. Damos a seleccionar, imos a porlle tutorial, imos a baixarlle a velocidade a 110, crear, e aquí temos xa a nosa pantalla principal. Neste apartado da dereita temos os distintos instrumentos e seccións onde están os loops que se cargan aquí abaixo e que iremos arrastrando a esta sección e facendo as diferentes pistas. Comezamos, por exemplo, cunha batería. Imos a buscar unha batería que sexa un pouco movida. Por exemplo, este está ben para comezar. Arrastramos e colocamos. Esa nos crea a nosa pista. Vedes como se pon esta frecha? Pois simplemente pulsamos e arrastramos e xa se vai copiando ou duplicando o loop. Restaurar, agora imos co baixo, imos a coller, por exemplo, a ver que tal este, un contrabaixo, moi ben, pois nada, aí o poñemos, xa nos sai a pista e o instrumento, bajo acústico, pois tamén o mesmo proceso. Aí. Imos a marcar unha función importante, xa está marcada, que é alinear con retícula. Esta é para poder alinear co grid, é dicir, cos compases e cos tempos. Ahora colleremos, por exemplo, unha guitarra. Este está ben. A trasladamos, duplicamos a guitarra tamén. Aí, moi ben. Unhas claves están ben. Aí, a clave de son. Moi ben, ao principio e tamén duplicamos. Imos a ver que tal sona isto. Vamos a barra espaciadora, ver se reproduce. Xa vedes como os instrumentos adaptanse perfectamente a velocidade que levamos. Eso controlas aquí. Por exemplo, proxecto. Nos imos a 110, pero podemos cambiar a velocidade. Queremos ir máis rápido, por exemplo, metemos de 140. E todos os instrumentos van a cambiar a súa velocidade para adecuarse á nova. Queremos que vaya máis lento, baixamos a velocidade, por exemplo, nos imos a deixalo a 110. Ben, pois agora imos coa parte máis tecnolóxica. Imos a meter sintetizadores. Ponemos, o duplicamos, unha cousa así, a ver que tal. Este programa ten unha función que é mostrar as guías de alineación. En este caso vedes como aí se mostra esa línea amarela que nos indica que todos os loops están alineados. Imos a ver que tal sona. Damos ao principio, estamos controlando os volumes, aquí controlamos o volumen xeral tamén. Moi ben. Pois nada, agora o único que teríamos que facer sería crear a nosa pista de grabación. Imos a pista, nova pista, imos a crear unha pista, un instrumento real. Vamos a crear e xa temos aquí abaixo. Hai unha última cousa que temos que aprender, que é como facer que estes ostinatos se repitan unha e outra vez. Para iso temos esta función. Esta barra é a que indica o pasaxe cíclico, quere dicir, sempre vai a repetir este fragmento e ao chegar
ao final vai a volver a empezar. Ben, pois agora imos a gravar. Con estas teclas imos muteando e soleando a pista que queiramos. Se quero deixar só a batería, porque polo contrario quero apagala, e agora só consiste en facer combinacións. Por exemplo, podemos ir muteando un sintetizador, as racas, as claves, deixando só a batería abaixo, con algún sintetizador, con outro, etc. Bueno, pois xa vedes que é moi sinxelo crear as nosas propias composicións utilizando loops e utilizando este programa chamado GarageBand. Ata aquí chegou esta pequena explicación. Agora serán os nosos nenos e nenas os que experimentarán con este programa. Ata outra, amigos.